Pero ven. Este es el libro de Hora de la Voz, con uno de los tomos, porque son muchos. Asociouse co regionalista Andrés Martínez Salazar da tendencia liberal do regionalismo con obras tan fundamentais como o mundo. Pero antes disso, Antón Díaz Pontite e de algúns simpatizantes novos había unha nutrida representación. Efectivamente, pedimos ao presidente da Voz de Galicia fai unhas horas intentar...